Benvidos ao acto de entrega do certame Viadutos de Relatos Curtos. E grazas por compartir con nós o que hoxe supón o peche da edición número 16. Alá polo ano 1999 surdía esta iniciativa e, como pode pasar en calquer ámbito da vida, gozou naturalmente das súas dificultades. Non foi un camiño fácil, xa que se facemos un exercicio rápido, volvendo a vista atrás, darémonos conta de como ha cambiado todo nestes anos hacia aquí. En este cambio hai que estar presentes para adaptarse, pero sempre mantendo o que consideramos primordial, a esencia deste certame: incentivar a creatividade en lingua galega, entre a nosa mocidade e poñer todas as ferramentas necesarias para que a nosa xuventude non se senta nun segundo plano nin esquecida. Precisamente, esta xuventude obrigatoriamente non pode senón estar vencellada ao área que leva o seu nome. Dende esta Concellería de Xuventude, este ano apóstase de maneira firme pola mocidade. Un plan estratégico en vías de desenvolvemento así o atestigua, pero tamén, neste caso concreto, para este certame, dotando de mellores medios e recursos e incrementando a súa partida orzamentaria. Cremos e confiamos en que esta edición marcará un antes e un despois, sobre todo porque, como xa comentamos, dende este equipo e moi en firme na figura do noso alcalde, existe unha aposta moi clara no ámbito dos nosos mozos e mozas. Pero porque, ademais, a igual que noutras facetas, están xa a haber ingredientes básicos, tales como traballo, sacrificio e ilusión, entre outros, características estas que nos fan prever un enriquecemento positivo nos próximos anos deste certame. Non quero desaproveitar esta oportunidade para agradecer tamén a nosa técnica de xuventude Sonsoles a súa contribución incansable durante estes últimos meses para que hoxe todo sexa moito máis fácil. Gustaríame seguir falando, pero creo que hoxe temos moi claro quen son os protagonistas. Parte imprescindible neste certame é o xurado. Xurado que temos que agradecerlles o seu traballo, primeiro pola parte humana, sempre a disposición nas necesidades da resolución do certame, e naturalmente a parte técnica, xa que han desmenuzado as obras cunha exquisitez admirable. Damos as grazas a Fran Alonso, subdirector de Editorial Xerais, Manuel Antonio Lourenzo, profesor de Lingua Galega no IES de Soutomaior e gañador no sexto certame coa obra Púrpura para Amanda, e Beatriz Fernández Barciela, profesora de Lingua e Literatura Galega no IES a Guía de Vigo. Sen máis, cedo a palabra a Fran Alonso Villaverde. Bo día. En primeiro lugar, eu quixera agradecerlle a Sonsoles este convite para formar parte do xurado e para estar hoxe aquí pronunciando estas palabras, así como a súa hospitalidade. E agradecerlle ao Concello de Rondela que manteña viva esta chama, a chama deste premio, deste certame literario, deste premio literario, porque en realidade, un certame literario significa o triunfo da palabra. E o triunfo da palabra é un éxito nun tempo en que a palabra é en moitas ocasións humillada e minusvalorada, sobre todo no mercado da banalidade, no mercado da gratuidade e no mercado da impostura. Hoxe falo no meu propio nome como escritor, pero tamén estou representando o xurado. Agradezolles a confianza que depositaron en min para decir estas palabras. Do xurado, como xa sabedes, formaba parte Beatriz Fernández Barciela e Manuel Antonio Lourenzo Sobral. Pareceme moi significativo que o feito, moi simbólico, o feito de que Manuel Antonio, que participou como xurado nesta 16ª edición, fose gañador hai 10 anos na 6ª edición deste mesmo certame. E ese outro triunfo da palabra, claramente outro triunfo da palabra. A palabra
a que nos dá razón, a que nos fai seres dotados para o pensamento e a reflexión, o que nos distingue dos animais. A palabra, decía, é a base da creación literaria. E a misión da literatura é precisamente estirar a palabra, facela moito máis grande, moito máis versátil, moito máis ampla, facer que a palabra estea sempre arriba, subida, nesa atalaya, nesa torre de vixía, desde a que se poden ver velar polo soño da creatividade que nos acompaña o ser humano desde que somos precisamente seres humanos, non? E que é ese soño da creación en liberdade. E ese acto creativo nace no cerebro, non? Nace neste lugar onde están as palabras. Sei que os científicos descubriron hai moi poucas semanas que as palabras están rodando, pululando ao longo de toda a nosa corteza craneal, ali dispostas para que en calquera momento, cando as necesitamos, se activen as conexións neuronais e nós poidamos expresarnos, non? Ese lugar onde están as palabras é un lugar onde está o silencio, un lugar solitario. En ese lugar onde están as palabras non hai absolutamente ninguén máis, estamos sós. Por eso, o acto literario, a creación literaria, a creación artística en xeral, é un acto verbal, pero tamén un acto de soidade, un acto de silencio. Nace desde a soidade, pero ten, evidentemente, a vocación de ser compartida, e a partir de aí socializamos a palabra e facemos que a palabra sexa comunal e sexa de todos. Pero, sobre todo, precisamente porque nace aí, nese lugar do cerebro, a palabra ten que ser, en primeiro lugar, conciencia. O máis importante é que a palabra no acto creativo sexa conciencia. De feito, sobre todo, conciencia é a Deus María, un relato que evoca directamente a Xoana Torres, que evoca a poeta que defendeu o dereito das mulleres de navegar, que ademais nos transmite a visión de tres mulleres ao longo de tres xeracións distintas, a partir da perspectiva de tres mulleres de tres xeracións distintas, nun relato excelente, no que queda claro que a palabra está utilizada por unha autora afeita a moldeala, a manexala, a estirala, a facela moito máis flexible, porque practica esa fusión a diario. Para ela, para Sala Vila Alonso foi este primeiro premio da 16ª edición do certame Os Viadutos. No caso de Sandra Martínez Fernández, a palabra convértese nun testemunho xeracional. Nun testemunho xeracional a dunha mocidade roubada, a dunha mocidade falta de expectativas laborais e cunha desesperanza brutal imposta precisamente por esta crise tan dura, non? Trátase do relato biografía dun saco de patacas ao lombo, que foi o merecente do segundo premio deste certame. Así mesmo, como membros do xurado, valoramos o dominio da palabra no relato premio de Elena Pico López, a que se lle concedeu o primeiro accésit, e un relato que mostra, primeiro, a capacidade da súa autora para construir unha historia moi original e, ademais, o seu dominio dunha técnica tan, ás veces, difícil ou complexa literariamente, falando como é o diálogo, é un relato íntegramente construído a través do diálogo. E, finalmente, o xurado concedeu tamén un segundo accésit para Inocente, que a través del abordamos a prosa distópica de David Moreira, que emprega as palabras para balizar, para sinalar
os camiños do perigo, aqueles que son contrarios á razón e contrarios á liberdade. En fin, remato, son 4 historias, 4 relatos que poñen en evidencia o triunfo da palabra, sobre todo o reverdecer da palabra literaria que agroma incansablemente e se renova para reforzarse como palabra verdadeira, como palabra eficaz, como palabra irrepetible e, sobre todo, capaz de representar todas e cada unha das nosas vidas, capaz de representar todos e cada un dos nosos sonhos. Moitos parabéns ás gañadoras e moitas grazas.